pecho hacia o meu lado, porque o amor non ten moeda, nin se pecha cun parado, nin se pecha cun parado, nin se pecha cun parado. Que non quero máis riqueza que a de pecha hacia o meu lado. Serán das muiñadas, nin cantar charruladiño, nin picar cas agochadas, nin picar cas agochadas, nin picar cas agochadas. Non hei de facer chafeiras, non serán das muiñadas. Ese morro miña runa, non me esquezas que eu che dixe, foi de amor viví morrendo, desde o día que codice, desde o día que codice, desde o día que codice. Ese morro miña runa, non me esquezas que eu che dixe. Culleradas de cariño, como calvo sempre morno. Culleradas ti me deches, nesta viaxe sempre torno, nesta viaxe sempre torno, nesta viaxe sempre torno. Culleradas de cariño, como calvo sempre morno. Esas palmas! ¡Vamos, Bayona! Era importante porque, aparte, esta peza que escoitastes foi a peza que se lle cantou a moza máis guapa que temos no grupo cando se casou aí atrás no Gran. Así que tamén vimos para ela. Un fortísimo aplauso. E ora, lembrándonos de quen vimos e de onde vimos, nós non estaríamos aquí se nadie nos ensinara o que eles aprenderon, sin que nadie nos transmitira a súa sabiduría popular que vai de voz en voz e de pueblo en pueblo, transmitindo oralmente esa nosa cultura tradicional, que nos fai ter unha identidade propia e hai que pola en valor, valorala e defendela sempre, sobre todo en sitios nos que no que un festival intercéltico titulado como este de Baíña, temos que tocar repertorio noso e polo en valor para non perder a nosa identidade, porque se ao final vimos aquí e non nos valoramos o noso propio, e nadie escoita unha peza gallega transmitida oralmente, isto non teria sentido. Non teria sentido porque non nos estaríamos valorando a nos mesmos como pueblo. Entón, eu, nombrando a meu pai, que foi de quen eu aprendí, e a miña prima tamén, nombrando meu pai e nombrando os meus avós, que son os Terribles de Donas. Meu pai, cando eu xa non formaba parte dos Terribles, lembrouse dunha peza que os Terribles mesmos de Donas te chaman, que por certo está levando o Saine, que falou antes,
lle chamen Pasadoble do Manuel, que Pasadoble Miñeira do Manuel, que creo que queren gravala, por algo escoiteo aí na radio, e nos vamos a dedicar a eles. Vamos a dedicar aos terribles porque é de quen nos vimos, pero é dedicada a toda esa xente, non só os gaiteiros, sino nais, avós, que nos transmitiron oralmente a súa sabiduría, para que vos poidades estar aquí, nos aquí, tocando e disfrutando todos juntos. Así que para os que non están, para o noso país, para o noso povo, un fortísimo aplauso. Esperar que llevo por este que teño aquí. Sona ben aí ou non sona ben? Está sonando ben ou non? Sí? Pois se sona ben é gracias a unha xente que está aí atrás, que se chama Dani e Marco, que son os nosos técnicos de son de Ilproson, así que para eles ese fortísimo, pero fortísimo aplauso.
estades bailando non marchar, que xa, tal como estades agarrados vos unhas a outras e bailades isto que vamos tocar agora. Ai, eso tamén é verdad. Onde están os homes? Mirar as mulleres con ganas de bailar e vos as homiñas así sentadas. O carallo vai ser a noite, que vades as homiñas chegar a casa e dicir pa cama e vamos estar eles na cama así deitadas tamén. Por aquí agora. Vale.
Agora sí que sí, xa estamos a rematar a nosa travesía aquí no auditorio de Baiona. Xa non queda nada, xa casi nos despedimos, disfrutando como disfrutamos hoxe aquí. Entón, vamos a tocar unha peza que ya dedicamos, como dixen antes, Ángel Vaz fixo esta letra para unha das persoas que eu penso que é moi novo, pero leva feito moito por este país. Ten máis alumnos, tuvo máis alumnos que tuvo Nadia hasta ahora na música, tanto sea de canto, de zanfona, de gaita, do que sea. Ele, Luis Caruncho, para min é referente a nivel da música tradicional. Ángel fixo esta preciosa letra que nos lle vamos a dedicar. Despois desta quedan 52 pezas máis, pero xa rematamos. Así que para o Caruncho pidvos un fortísimo aplauso. Cada seu distinto paso pensa fan la lingua propia dos que dictan non fai caso, dos que dictan non fai caso, dos que dictan non fai caso. Cada contra seu zapato, cada seu distinto paso, unha volta polo medio, outra polo alrededor, e aí nunca saias do correio, nunca pares trovador. Un mal paso pinta en negro, conseguinte pisa en branco, conseguinte pisa en branco, conseguinte pisa en branco. Non hai dor que duro un lustro, cuando uso se comprando. Unha bona polo medio, outra polo alrededor, e aí nunca saias do torreiro, nunca máis trovador. Da regueifa piso arte, da retranca súa seira, da retranca súa seira, da retranca súa seira. Unha tambona por compañía e unha gaita por bandeira, unha bona por o medio, outra por o alrededor, e aí nunca saias do torreiro, nunca pares trovador.
amiga costureira, grande amiga costureira, grande amiga costureira, elegante coas mulleres donicenas molingueiras, unha volta polo medio, outra polo arredor, e nunca saias do torreiro, nunca pares trovador. Aí vai. Agora, sí que sí. Agora sí que nos despedimos, porque non temos máis para tocar. Tiene que subir aquí alguén de Ardelume a quen eu, aparte, vou pedir un aplauso, porque sin xente que organice estes festivais costa tanto pensarlo. A verdad que é un traballo impresionante. Así que para Ardelume, ese fortísimo, pero fortísimo aplauso, señora Paz. Podes encender as luces ahora, porque si facemos sorteo. Gracias, Urso. Maravilloso, eh? Bueno, quedalle unha peza, mentras vamos a facer sorteo, que poden subir a directiva de Ardelume, por favor, porque así facemos entrega dos regaliños que temos, vale? Juanjo, Araceli, somos 4, a directiva, Juanjo, Araceli, eu, que somos irmáns, e Ana. Así que aplausos a eles. Araceli non pode tocar, pero bueno, para subir aquí sí. Mentres vou a decir, non apareceu este número, verdad? Porque se non sacamos outro. 1111, non está? Vale, pois sacamos outro. David saca outro para peinado. Preparar todo, que xa van os 3 seguidos. Revolvete. Un solo. 1154. 1154. Aquí. Uxía, ven aquí. Un peinado, que contenta. Subir, Sandra, sube. Porque vamos a aproveitar. Uxi, ven. Que sepandes que onte fixemos unha gala solidaria para Uxi, vale? Sobre unha enfermedade, verdad? Foi a estrela onte da nosa festa, que si quedaste contenta onte ca túa gala, sí? Verdad que vamos a loitar moito, moito, moito? Quen queres que se peine? Mamá? Queres que se peine mamá? Pois ala, mamá que vai a para eso. Gustalle moito falar no micro. Quedaste contenta onte? Sí. Recaudáchemos moito, sí? Sí. E vas a seguir loitando, verdad? A que sí? Por a túa enfermedade. Dille aquí a xente, non sabes o nombre, a que non? Pero como te explicou tu nai que se chama? NF1. NF1 é a enfermedade que ten ela, verdad? Pero vamos a deitar todos contigo, a que sí? Un aplauso. Gracias, Sandra. Bueno, ela tamén é ali de donas, Ainda que está no Centro Cultural de Baíña de Donas. A camiseta, outro número, veña. David traballa hoxe. Arreo. Está medio dormido xa. 1065. 1065. Aparece, sí, ali o temos. Un aplauso. Por último vamos ca cesta, veña, todos na mancha, vamos. A cesta que está donada por Bocatería Lalos, que sempre está con nós, quero un aplauso para Lalos. Sempre nos axuda, que vayamos por ali a tomar bocadillo. O número da cesta 1173. Ali está xa. Tais, que colaborou con nós hoxe tocando para Ardelume. Sube, Tais. Como va a repetir se ten ela?
ver. Eu dixen ese número. Espera, que me di a señora que o repita. Ahora teño aquí tantos. Tais, agarra aí. É que non sei agora si eu non é. Isto é unha cousa do directo, pasoume agora. Seguro que era Tais. Credes que era ela? Sí. Non teño ese eu aquí, Pobre Tais. Tais ten un 073. Eu leín 1173. 1173 non é ese, Tais. Dámoslle un bico. Venga aquí, Tais. A ver que non ten, veña. 1173, claro, por eso que la señora decía que era ela. Así que sube ti. Bueno, dalle un turrón a Tais, non? Pobre Tais, que mal se pasa. Isto pasa moitas veces no bingo. Logo tiran as papeletas, logo volve a decir outro número e todo o mundo anda por o suelo buscando os papeles. Aquí, Amador, logo chamas Amador. Mira, podes facer unha canción que se titule Amador. A ver, vamos a comprobar. Dalle un turrón a Tais, pobre. Moi ben, sí, 1173, Amador. Logo te dou a cesta. Gracias, ven aquí que te voy a dar un bico. Porque encima eres un meu padriño. Enhoraboa. Bueno, ahora sí vamos a facer subir, que temos un detalliño para Xaime Esteve, arriba. E para Samuel Soto, profesor de pandereta, que todo o tiempo nos está axudando aquí, sempre detrás, para guiarnos, que podamos facer as cousas ben. E temos tamén para Abraham Fernández, que tuvo que marchar, despois xa o daremos. Un aplauso a estes dous magníficos. Samuel Soto e Xaime Esteve, moitas gracias. Este regalo xa estaba en septiembre. Leva o pobre na bolsa hasta ahora. Gracias. E por último xa, para rematar, como estamos aquí todos da directiva, esperade, queremos felicitar, e se ti nos faz aí un son, aí algo, polo cumpleanos a nosa pai, claro, que está hoxe de cumpleanos, cumple 67, un aplauso para el Juan, que tamén, cando estamos en malos momentos, porque isto, a verdade, que tiñamos expectativas que nos salira todo ben, non nos salí moi ben, pero él sempre estaba aí para axudarnos, seguir tirando para diante, verdad? Pois nada, felicidades. E nada, a Dani, gracias a Dani, porque é maravilloso, notase aquí o teu traballo e a todos os que colaboraron con nós. Creo que non me olvido de nadie, a estas rapaces que están aí vendendo, que tamén colaboran, e xa está todos, non? Sigue estando a almohiña na sala ou non? Bueno, gracias, hasta o próximo ano que volvamos a facer. Para esta xente que traballa e que traballou tanto, dedicamos ya a última peza a eles, mais a todos vos que estades aí sentados, porque sin vos isto non tería sentido. Entón, para a Asociación Ar de Lume, e en especial aí para papá, que nombrou un vídeo, non? Que estaba de cumpleanos, que os anima a traballar. Para todos vos, vai a última peza, e tedes que cantarla con nós, que é super fácil, tedes que facer isto. La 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 la. A ver, sabedes logo si ou non? Vamos, o tema ou non? E aparte tedes que facelo de antes, botades as mans para diante mismo. Pam, pam, e agora. La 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 la
señorita Verónica a tocar a miña beira. Eu quero che a ti pedir sempre ir de festa en festa por moitos anos. Ai, la, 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 la. Aquí a outra beira e Juan viño como unha flor, pido eu unha ovación que esta vai para Aitor. La, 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 Apreso vento eu deprisa, pido eu outro aplauso que vai para Luca da Silva. La, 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 excelentísimo, solo falar de la charrisa, pido eu outra ovación para don David Iglesias Misa.